no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damoslle a benvida a unha nova edición de Informar, na que lle falaremos de temas de grande importancia para o sector, entre eles a aprobación da primeira Lei de Portos de Galicia ou a apertura da nova lonxa de Ribeira. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. O presidente da Xunta apela ao traballo conxunto para afrontar temas trascendentais para o sector pesqueiro, como o Brexit ou a negociación das cotas. A Toxa xa ten porto deportivo, grazas á organización que conformaron 7 persoas amantes da náutica e da illa, que se propuxeron crear este club náutico. A Pobra acollerá este sábado a 12ª edición da Bandeira de Traíñas Concello da Pobra. O equipo anfitrión parte con moitas posibilidades de facerse co triunfo. O presidente da Xunta presidía esta semana o Consello Galego de Pesca, no que se abordaron temas como a maior flexibilidade na aplicación dos descartes ou a necesidade de renegociar as cotas pesqueiras. A coordinación e o traballo conxunto entre o sector pesqueiro e a administración son cruciais á hora de afrontar os principais retos de futuro da pesca galega. Así o afirmou o presidente da Xunta na reunión do Consello Galego de Pesca, na que se referiu á necesidade de incrementar as cotas pesqueiras a través de datos científicos e conseguir unha maior flexibilidade na eliminación dos descartes. Traballar, porque sabemos que temos un reto coas cotas. Queremos seguir achegando datos científicos, datos biolóxicos, datos socioeconómicos que permitan aumentar as cotas de pesca. E se non temos datos biolóxicos e datos científicos será moi difícil. Por lo tanto, cada vez que temos xornadas, eu acudo a elas no Porto da Coruña, ou no Porto de Vigo, ou no Porto de Burela, a importancia dos datos científicos, dos datos socioeconómicos son fundamentais, porque sobre os datos o que se vai a discutir e sobre os datos se vai a decidir. E temos que traballar porque sabemos que temos un reto coa burocracia, que queremos simplificar a normativa, que queremos coordinar os controis, que queremos rebaixar as taxas. Acabamos de presentar unha lei, a primeira lei de portos no Parlamento Autonómico, que empezaremos a debatir a partir do mes de setembro. Temos que traballar porque sabemos que temos un reto cos descartes, porque queremos aumentar a flexibilidade, e axeitar esta obriga de desembarque o funcionamento da nosa flota, que hai que convencer os funcionarios da Unión Europea que o tema dos descartes hai que facelo con flexibilidade. No que respecta á rexeneración das zonas marisqueiras, Núñez Feijóo destacou a importancia de conseguir o saneamento integral das rías, un dos principais obxectivos da presente legislatura. Esta legislatura finalizaremos o saneamento da ría, probablemente a de Pontevedra non nos dé tempo de finalizalo, pero estará a depuradora en execución, todas as canalizacións necesarias, pero a ría de Vigo e a ría de Ferrol pois teñen que estar definitivamente, porque levamos investido nesas rías millóns e millóns e millóns de euros. A maior infraestructura hidráulica da fachada atlántica europea é a depuradora da ría de Vigo, máis de 245 millóns de euros. Emprazou ademais os membros do Consello a abordar novamente o deseño dun marco xurídico para a acuicultura nunha próxima reunión. E temos que traballar no seguinte Consello porque temos todavía o tema da acuicultura. E queremos mellorar a seguridade xurídica da xente que se adica a este sector. E temos que mellorar o respeto ambiental. E temos que ter unha lei que naza baixo a codirección e o consenso de todo o sector. Porque a lei de acuicultura non é para o goberno, é para o sector. Nós
non vamos a dedicarnos a acuicultura. Nós o que queremos é que o sector teña unha lei para que podan vivir a acuicultura, o marisqueo, a pesca de baixura, a pesca de cerco, a pesca de altura. O que queremos é que o sector poda vivir e que teña seguridade xurídica nas cousas que fan e que teña unha legislación que o protexa. Non temos máis interés que protexer o sector. E por iso sería bo buscar un termo intermedio para ter, do mesmo xeito que vamos a ter unha lei de portos, pois ter unha lei de acuicultura. Por último, o presidente da Xunta destacou a importancia de Galicia no sector da conserva, no que se sitúa a cabeza, a pesar de non competir en igualdade de condicións, xa que moitos países non respetan a normativa en materia de trazabilidade. Os 122 peiraos autonómicos beneficiaránse da nova Lei de Portos de Galicia que vén de ser remitida ao Parlamento para a súa aprobación. O proxecto da primeira Lei de Portos de Galicia foi remitido xa ao Parlamento de Galicia para que comece a súa tramitación. Segundo Núñez Feijóo, este documento permitirá adaptar a lei estatal ás diversas particularidades dos portos autonómicos. Mellorará o funcionamento da administración portuaria e o estado das súas instalacións. Entre os puntos máis destacados desta norma son reducir os trámites necesarios para obter unha concesión portuaria, ampliar as concesións portuarias de 30 a 50 anos, agilizar a retirada de buques, vehículos ou maquinaria abandonadas en terreo portuario e tamén establecer a figura dos plans directores de infraestructuras portuarias para ter documentos de planificación, de organización, xestión e investimento en todos os portos de competencia da comunidade autónoma. O proxecto de lei busca axilizar os trámites nas concesións para darlle maiores garantías aos inversores e así dar un papel decisivo á participación dos emprendedores na actividade portuaria. Era absolutamente necesario porque a realidade galega con 122 instalacións portuarias diseminadas en 1.800 km de costa, desde logo facía moi difícil, absolutamente moi difícil, que fora directamente aplicable a legislación supletoria que estábamos invocando, que era a lei, o texto refundido de la Lei de Puertos del Estado e la Marina Mercante. En consecuencia, facía falla unha normativa propia e a puxemos en marcha. Portos de Galicia informou detalladamente sobre a elaboración deste texto a costas do Estado e portos do Estado, entre outras administracións, tal e como explicaba o seu presidente José Juan Durán. Que hai 3 anos convocamos unha xornada en Santiago que a comunidade portuaria galega para que aportara ideas para ese texto legal. A partir dese momento nos fixemos as consultas e os trámites correspondentes ante diferentes administracións e diferentes departamentos que teñen competencias na materia. Falamos coa FEGAN, falamos con Costas, falamos con departamentos da Xunta de Galicia e se foi pechando un anteproxecto en aquel momento de lei que nos últimos meses obtuvo o dictame favorable do CES, do Consello Económico e Social de Galicia, e onte tomou acordo o Consello da Xunta de remitilo ao Parlamento de Galicia. Este proxecto busca axilizar os trámites nas concesións que pasarán dos 30 aos 50 anos e afonda na transparencia do procedemento. En definitiva, un novo regulamento que conseguirá mellorar sustancialmente as infraestructuras e os servizos dos 122 peiraos dependentes da Administración galega. Boas impresións entre o sector pesqueiro na primeira semana de funcionamento da lonxa de Ribeira, que abría as súas portas este luns. A nova lonxa de Ribeira facía este luns a súa posta de longo oficial coa apertura das instalacións. Foi un día de actividade frenética. Moitas das vendedurías que xa operan nas novas instalacións realizaban pola mañá o traslado das súas pertenzas á nova ubicación. Traballo arreo tamén para os traballadores da empresa que a partir de agora levará a xestión da nova rula e que sustituirá o Concello neste labor, así como tamén para os compradores, na súa maioría satisfeitos co cambio ás novas instalacións. Bueno, de momento ainda empezamos hoxe a traballar, pero bueno, a pinta ten a boa. A ver despois co tempo o que resulta. A última hora da mañá foron chegando a maioría dos barcos, primeiro as embarcacións menores que traballan no marisqueo e posteriormente artes menores arrastre e cerco. En cifras destacar os 30.000 kilos de lirio descargados, sendo a especie máis abundante, seguida do xurelo e a xarda, que sumaron entre as dúas especies uns 29.000 kilos. O polvo foi a cuarta especie en canto a volume de descargas nesta primeira xornada, cun prezo que rondou entre os 3,5 € máis barato e os 11,20 o máis caro.
En canto ao marisqueo, na rula subastáronse 321 kilos de ameixa rubia a un prezo medio de 8,18, 227 kilos de xapónica a 7,97 e 616 de navalla, que se pagaron a unha media de 6,86 neste primeiro día. Despois de máis de 25 anos de actividade, a Bella Lonxa pechou as súas portas xa definitivamente. Fixo despois dun ano no que se acadaron cifras históricas, con case 32 millóns de kilos de peixe e unha facturación récord que superou os 43 millóns de euros. Queda pendente agora a que se destinarán esas bellas instalacións, aínda que todo apunta a que poderían albergar no futuro a nova nave de Redeiros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Aumenta a oferta da náutica recreativa en Galicia coa creación do Club Náutico da Illa da Toxa, que ven de botar a andar. A Illa da Toxa xa ten porto deportivo, unha nova instalación moi valorada por aqueles amantes da náutica que acoden a Toxa para pasar o seu tempo de lecer. Este proxecto de desmantelamento do pantalán anterior e posterior renovación integral das instalacións levouse a cabo entre os meses de outubro do 2016 a xuño de 2017. Una vez obtuvimos la aprobación definitiva de Medio Ambiente y de Portos en abril de 2016, convocamos un concurso entre las principales empresas de construcción de puertos deportivos de Galicia, resultando adjudicatario del concurso la empresa Aister. Aquí nuevamente resultó un acierto la contratación de Javier Rasilla y de su equipo. Fueron capaces de cumplir con los plazos de la ejecución y con el presupuesto, algo difícil de alcanzar cuando te enfrentas a una obra de estas dimensiones. Este novo porto conta cunhas 60 prazas de amarre e con fingers de entre 8 e 18 metros de eslora. Este proxecto é o resultado do traballo da directiva do Club Náutico Illa de Atoxa, que se creou no ano 2013, tal e como explicaba o seu presidente no acto de inauguración. Teníamos unos claros objetivos cuando constituimos el club, que eran, obviamente, renovar las instalaciones del puerto de Atocha, fomentar el turismo náutico de calidad en la única isla del mundo que nadie entra por mar, y promover la náutica deportiva a través de la creación de una escuela de vela en la que contamos cada verano ya con más de 100 alumnos. Al mismo tiempo, y por qué no decirlo, poder disfrutar de nuestras vacaciones independientemente de los ciclos de las mareas. El club se fue consolidando y poco a poco pasamos de 7 a 25 socios. Necesitábamos contar con una empresa de ingeniería y, lógicamente, necesitábamos financiación. O Club Náutico da Toxa conta na actualidade con 30 socios. A inversión total para esta instalación é de 1,5 millóns de euros que está financiado mediante a adquisición da cesión do uso das prazas por parte dos socios durante todo o período da concesión. Neste mes de agosto veñense de poñer en marcha os minicruceiros polas Rías Baixas. Un equipo da nosa casa tivo ocasión de facer un percorrido por mar que se complementa con visitas en terra. As Rías Baixas pódense percorrer de diferentes maneiras e agora tamén dende o mar. Esta mañá os medios de comunicación puidemos formar parte dun minicruceiro costeiro, unha iniciativa que presiden Portos de Galicia, a Axencia Galega de Turismo e a Axencia Galega de Actividades Náuticas e que busca, entre outros obxectivos, poñer en valor o litoral galego. Pois nós queremos dar un paso máis, da man de Turismo de Galicia, por suposto, para ofertar paquetes turísticos de 6 días en un caso ou de unha xornada noutro e que se poida coñecer a través dese percorrido en barco e das estadías nos lugares correspondientes que figuren no paquete do que é a realidade cultural, gastronómica, etnográfica, bueno, todos os recursos que ten Galicia. Estes minicruceiros pódense desfrutar de dúas maneiras, en ferry ou en velero. O turista ou calquera persoa interesada terá 10 produtos para elixir. Podemos ter esas dos opciones e hai 10 produtos dispuestos ahora para el público en general. Un producto una semana, que la gente se coge, vengo de vacaciones una semana a Galicia a hacer un mini crucero. O productos de un día. Quiero venir a Galicia, estoy aquí en Galicia y descubro que hay esta oferta distinta de conocer nuestra tierra. Y entonces pues puedo hacerlo tanto en ferry como en mar. Y conociendo las 3 rías, la ría de Pontevedra, la de Arousa
e la de Vigo. Sempre hai alternativa ante o mal tempo nestes minicruceros, unha actividade que apoian e da que forman parte 23 concellos da provincia. Se vanse a dar a conocer desde o mar, pero logo tamén desde terra, porque as persoas que van a estar nestes cruceros van a dormir en terra, pois as diferentes villas históricas, villas marineras e a diferentes tipos de gastronomía, tipo histórico, tipo cultural, que temos a gran riqueza que temos en general neste tipo de ayuntamientos. Como son cruceros reducidos, de un número reducido de personas, pois creemos que é moito máis fácil de poder enseñar e mostrarlle toda esa riqueza que estamos falando. Neste ano estes minicruceros comezan en agosto, pero o obxectivo é potencialos ao máximo dende abril ata o mes de novembro, co fin de buscar épocas máis baixas pro turismo das Rías Baixas. La idea del produto es entre abril y noviembre. Haya algo en julio y agosto, pero preferentemente tendremos oferta en esos abril, mayo, junio, septiembre, octubre y algo en noviembre. Lo que queremos es que pueda venir la gente, sepa que hay una oferta segura durante esas fechas concretas. Pensemos que este producto está ahora ofrecido en España en 8.000 agencias. La gente podía preguntar a una agencia por los cruceros costeros de Galicia, los minicruceros, pues le hemos puesto ese nombre mini y pueden decir, oye, pues voy a comprar el paquete de una semana o el paquete de un día o días sueltos y poder venir aquí. Y está pensado sobre todo para fuera del julio y agosto. Un minicruceiro de 8 horas de navegación en ferry e 3 paradas e 10 horas en velero, tamén con 3 paradas. Un minicruceiro que ofrece comida e bebida de alta calidade das Rías Baixas. Nada, que el viaje se diferencia de lo que hacemos habitualmente, pues nada, que es un viaje más completo, en el cual salimos por la mañana y regresamos por la tarde, ya con comida a bordo, con todo producto de aquí, de la zona, de las rías, ¿no? Los viajes normales que hacemos nosotros son de 1 hora, simplemente se pone una degustación de mejillones al vapor y nada más, pero aquí no, aquí ya se diferencia en eso, vas visitando distintos pueblos, las islas y la panorámica que es ya más larga, ¿no? Poderán obter toda a información sobre estes minicruceiros costeiros en www.nauticdestination.com e en preto de 8.000 axencias de todo o Estado. Sen dúbida, unha maneira bonita, práctica e orixinal de achegarse ao patrimonio, vilas e gastronomía das Rías Baixas. A ostra, unha das estrelas das nosas rías, será auténtica protagonista esta fin de semana coa exaltación gastronómica que se desenvolve en Noalla. A tradicional festa da ostra de Noalla chega á súa 26ª edición, precedida polo éxito de convocatoria nos seus eventos anteriores. A Casa Forestal de As Canteiras en Noalla acolleu a presentación desta celebración gastronómica que se celebrará do 11 ao 13 de agosto en Alanzada. Unha cita xa obrigada para todos os turistas e visitantes e tamén veciños, por suposto, da comarca e do propio concello para que se acheguen esa fin de semana a Alanzada, unha zona, pois, como todos coñecedes, magnífica en canto a paisaxe e agora, nesas datas, tamén a gastronomía. Dende a organización sinalaron que nesta edición manteránse os prezos da edición pasada a pesar de que tanto os mesillóns como as ostras subiron a súa cotización, de xeito que a dúcia de ostras custará uns 9 euros. Os precios van a ser o mismo, podedes collelos aquí, non vamos a variar os precios, a pesar de que a ostra e o mesillón subeu de precio, os sueldos dos obreros siguen sendo os mismos ou máis baixos, pero non vamos a subir o precio de que tiñamos estipulado, o sea que van ser os mesmos precios que tuvemos o ano pasado. Creo que levamos unha boa ostra este ano, un bo mesillón, porque está nun momento de engorde, entonces, pois moi nada, o viño, vou falar tamén do viño, que é o viño o Marqués, é que se leva con nós 4 ou 5 anos, é que ten unha venta moi importante, canto eu sempre me fijo, cando facemos a festa da ostra, paso polas mesas. O evento estará aberto dende a mañá ás 12 da noite durante os 3 días de duración e haberá un premio para os 3 primeiros de cada día que acudan e pidan unha dúcia de ostras. A organización regalaralles a cada un deles unha dúcia adicional. Así que xa saben, o fin de semana que ven, 26ª edición da Festa da Ostra de Noalla en Alanzada. Despedimos o noso informar desta semana dándolles conta dunha cita deportiva que terá lugar este fin de semana, a 12ª edición da Bandeira de Traíñas, Concello da Pobra. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón.
O Club de Remo da Pobra asume con gran ilusión a organización desta regata na que parte con moitas posibilidades de facerse coa bandeira. A partir das 6:30 da tarde, 11 embarcacións repartidas en 3 quendas tomarán o campo de regatas nas inmediacións do Peirao Comercial. O club anfitrión formará parte da quenda máis potente e medirá forzas cos primeiros clasificados da Liga. A quenda forte, que é na que participará o club anfitrión, estará composta polos equipos de San Bartolomeu de Meira, que é o actual líder, nós, que somos os segundos, o Club de Remo Mecos do Grove e o Club de Mar de Bueu. Despois completarán as seguintes quendas os restantes clubes da Liga. Como digo, pois esta é unha regata puntuable de Liga. Estamos chegando xa ao final da Liga, quedan somente 4 regatas puntuables e, bueno, pois o club anfitrión, no que estou representando hoxe aquí, pois, bueno, parte nunha posición fabulosa, o segundo posto na Liga. Si sempre se vai con moitas ganas na regata local, nesta ocasión con máis motivo, pois hai expectativas fundadas de poder aspirar a gañar a bandeira. O líder, que é Meira, se é líder, nos leva 15 puntos, porque está posiblemente un pasiño por diante nosa, pero bueno, este ano levamos xa 3 bandeiras acadadas e é un aliciente, unha ilusión enorme o poder competir na casa con aspiracións serias de ir a pola bandeira. Con esta tan só restan 4 regatas para rematar a Liga. Do papel dos pobrenses nesta cita dependerá o seu posto na clasificación xeral, na que actualmente ocupan a segunda posición. O Concello seguirá a apoiar o Club de Remo nesta e noutras citas deportivas que teñen por diante. Quedan esas 4 regatas, pero quedan máis retos para o Club de Remo ao largo deste ano, que esperemos tamén poder apoiar. Hai a clasificatoria da Concha que ven aí, hai o play-off de ascenso a ACT que esperemos que tamén se poda conseguir, e tamén apoiaremos, se pode ser, o ano pasado se intentara e ao final non se conseguiu, con transporte, porque este ano, pois, a verdade que tamén é unha ledicia ver como a afición creceu. Os bons resultados sempre fan que a xente se achegue máis, e é unha ledicia ver como as camisetas verdes do Club de Remo da Pobra pois tamén enchen os peiraos cada vez que hai unha proba, non? Pois o Concello tamén estará aí para poder apoiar esa afección se realmente se dan esas circunstancias. Ademais do apoio loxístico e de transporte, a Administración e o Club manteñen un convenio anual para a promoción do remo. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.